Durante as vagas de calor, nenos e nenas nos primeiros 5 anos de vida, persoas de idades avanzadas e persoas con enfermidades crónicas, especialmente de corazón, circulatorias, respiratorias, renais e mentais, precisan de especial atención. Hai que estar moi pendentes deles, teñen que estar ben hidratados, teñen que evitar expoñerse ao sol as horas onde a radiación é máxima e o calor é máximo, e sobre todo, utilizar cremas de protección para evitar esas quemaduras, esas patoloxías que acaban vindo da pel, que acaban vindo co tempo, e ter moito cuidado tamén con accidentes que son típicos do verán, aumentase o andar en bicicleta, aumentan os traumatismos, aumentan as lesións provocadas por accidentes ou por despistes nas zonas de baño, piscinas, ríos, hai que ter moito cuidado para, todos os anos temos xente que por desgracia ten accidentes graves ou mortais por tema da inmersión nas aguas, todo isto sempre estamos os médicos insistíndolle á poboación que teñan o máximo cuidado e que extremen as súas precaucións. Ante a perda de sales minerais do organismo coa sudación, é preciso beber abundante auga fresca, zumes naturais de froita ou bebidas deportivas que conteñan minerais. Evitar bebidas quentes e bebidas alcohólicas. Facer comidas lixeiras, con sal e a base de verduras frescas e froitas. Na exposición directa ao sol, hai que evitar os esforzos físicos innecesarios e procurar lugares á sombra, frescos e aireados. Utilizar sempre protección solar por riba dos 20. En casa hai que tomar tamén precaucións, baixando persianas e abrindo a fiestra solamente a primeira hora da mañá ou pola noite cando refresque.